Nós damos todo o tema de apoio pois, á parte que ven despois da formación. Bueno, antes tamén facemos cousas, pero a que ven despois da formación. Unha vez que se dan os cursos, pois nós tramitamos todos aqueles documentos acreditativos da participación dos cursos. Pero é certo que o noso traballo é dinámico, aínda que non somos técnicos, sí que colaboramos un pouco en todo o que se fai no COFIE, pois, co que sexa necesario en realidad, dentro das nosas posibilidades, claro. Non estamos aí encaixonados no tema única e estritamente administrativo. Cada un dentro da súa parte, pero sí, é verdad. Somos basicamente un equipo. E a palabra que nos define, sobre todo, é ese equipo. E a nivel humano, que para min é unha das partes máis importantes. Creo que somos un equipo excepcional a nivel humano. Estamos moi a gusto traballando xuntos, creo que traballamos moi ben. Todos temos un lugar, nadie ten un lugar maior que nadie. Dende os técnicos ao director a un posto base, dá igual, para nós eso non hai diferenciación. Creo que o punto forte noso é iso realmente, o equipo humano que somos. E que dá gusto traballar aquí. Eu veño moi contenta. Cando eu entrei no COFIE éramos menos. En administración xa éramos 3, pero éramos menos técnicos. Estaban Ana, Sonia e David. Agora somos máis persoas. Hai 2 técnicos máis. Un na parte de audiovisuales e outro na parte de diversidade sexual e de xénero. Entón, bueno, aí sí que houve un cambio tamén. Abarcamos máis, digamos, agora. O que máis me gusta é a dinámica de traballo, porque é un traballo dinámico. Facemos moitas cousas, entón son cousas diferentes todos os días, aínda que, bueno, evidentemente que temos unha liña de traballo, pero que sí que faz cousiñas moi distintas, porque levamos moitas cousas, desde innovación, proxectos de aprendizaxe, temas de diversidade, un montón de formación. Sempre hai cousas diferentes. Despois é un equipo, actual, dinámico, sempre aprendes cousas novas. Obligache un pouco a estar ao día en moitas cousas, bueno, que non te estancas no traballo, non che dá tempo a aburrirte en realidad. E iso, bueno, para min é un plus moi importante. Temos moi presente, sempre, as relacións atención ao público, en general, sexa quen sexa. Nos damos unha importancia moi elevada a iso. Para nós é fundamental. Entón, sempre coidamos moito esa parte. Intentamos sempre, na medida do posible, pois axudar. Aínda que non sexa realmente un tema estritamente ao mellor do COFIE, pero sí sempre intentamos botar unha man aí pois, para encamiñar pois, a cuestión que che están planteando e intentarlle dar salida. E sí que o temos moi presente. Entón, eu creo que eso sí se nota. Nós intentamos ser persoas agradables, amables e serviciales. E iso sempre o temos presente, sempre. Sobre todo, gracias. O COFIE está onde está hoxe porque houve uns comenzos. Todo o mundo que pasou por aquí pois, aportou algo, evidentemente. Entón, o COFIE pois, medrou e o que hoxe en día gracias a esa xente. Eu, personalmente, pois, estou moi agradecida de que sexa así, porque a mí sí que me aporta o COFIE, máis do que eu podo aportar incluso. Personalmente, sí que me aporta un montón. Entón, sí, gracias a todos. E, bueno, pois seguir traballando.